Bos días. Vamos a comezar o pleno extraordinario que ten dous puntos, o pleno dos orzamentos, co cal vamos a ter o tempo distinto dos plenos ordinarios, 15 minutos a primeira intervención, 10 minutos a segunda, e tamén fago a proposta de, como son dous puntos que van conxuntos, aínda que os votamos por separado, se lles parece, aínda que faga falta un pouco máis de tempo, debatilos de maneira conxunta e despois facer a votación por separado. Estamos de acordo? Sí? Perfecto, pois vamos a empezar entonces o pleno coa intervención da concelleira. Señoras, señorís. Bueno, bo día a todos e a todas. Hoxe traemos a este pleno o orzamento do Concello de Ames e da empresa de augas Ames Epel para este 2026. En primeiro lugar, quero agradecer o traballo técnico realizado polo Departamento de Intervención, pola nosa interventora Marga, a tesoureira Olga e a secretaria Lucía, e por todo o persoal municipal que participou na elaboración deste orzamento, así como a todos os compañeiros e compañeiras que fixeron achegas ao mesmo. Presentamos o orzamento máis alto da historia recente de Ames, 38,7 millóns de euros na parte do Concello. Pero o importante non é só a cifra, o importante é o que significa. Este incremento responde a unha aposta do Goberno pola mellora e mantemento de servizos, incrementando claramente o esforzo inversor. Destacan neste exercicio investimentos como os do programa Edil Conecta Ames. Unha vez máis, o Concello aposta pola xestión deste tipo de fondos co obxectivo de transformar o noso Concello. Así mesmo, apóstase pola mellora de infraestruturas deportivas e pola mobilidade urbana, coa adquisición de terreos para aparcamento público. Este Goberno escolleu un camiño claro: consolidar os servizos públicos e, ao mesmo tempo, transformar o Concello. Destinamos máis de 8 millóns de euros a investimentos, case o 21% do orzamento. Non falamos de proxectos no aire, falamos de realidades. Un novo mercado de abastos e banco de terras para apoiar a produción local, por 1 millón de euros. A cuberta de pistas deportivas do Milladoiro, por máis de 1 millón de euros. Un novo autobús para reforzar a conexión Bertamiráns-Milladoiro e mellorar a mobilidade interna. Actuacións para modernizar o ciclo da auga, mellorando eficiencia e sustentabilidade. Isto é apostar por un Ames máis moderno, máis sostible e mellor conectado. Pero tamén somos un concello prestador de servizos. Máis de 18,5 millóns de euros destinas ao funcionamento diario. Parques, cultura, deporte, educación, comercio, medio ambiente e, sobre todo, políticas sociais con 3.200.000 euros en benestar social. Porque gobernar é priorizar, e nós priorizamos as persoas, os nosos veciños e veciñas. Este orzamento tamén recoñece o papel fundamental do persoal municipal. Incrementamos a partida para garantir os seus dereitos, aplicar as subas correspondentes e consolidar a mellora derivada da RPT. No apartado de ingresos, é importante deixar claro que este Goberno non basea o equilibrio das contas nun incremento xeneralizado dos impostos ou taxas. De feito, con respecto ao exercicio 2024, apenas se producen variacións nos capítulos 1 de impostos directos e no 3, taxas e outros ingresos. Agás no incremento do ICIO é o caso da taxa pola prestación dos servicios de hixiene urbana, que responde a necesidades de adaptar o servicio ao seu custo real e ás exixencias normativas. O resto dos incrementos obedecen simplemente á evolución natural do municipio, máis actividade económica, máis vivendas, máis dinamismo. Onde sí se produce un incremento relevante é no capítulo 4, transferencias correntes. Isto débese fundamentalmente á maior participación de tributos no Estado e á decisión responsable de destinar 400.000 euros do POS a gasto corrente. Con iso garantimos dúas cuestións fundamentais: manter a calidade dos servizos públicos e cumprir co plan económico-financiero recentemente aprobado.
Partindo destas premisas, procedo a analizar con detalle cada un dos capítulos de ingresos para entender como se estrutura o financiamento deste orzamento. Impostos directos, que supoñen un 24,49% do total de ingresos, o principal tributo que é o IBI cun 74,50%, que leva anos sin modificarse, polo que este incremento é debido aos novos inmobles que ten Ames. Tamén se recolle o IVTM, a plusvalía e o IAE. Nos impostos indirectos, como dicía antes, no ICIO tiveronse en conta as liquidacións do ano 2025 e sobre elas faise unha estimación de 1.123.690,45 debido ás novas construcións e á modificación da ordenanza que regula este imposto, actualizando os módulos para a determinación obxectiva da base impoñible. Nas tasas e outros ingresos neste capítulo, a maior incremento é debido a unha modificación da ordenanza reguladora da tasa polos servicios de hixiene urbana, con unha previsión de 6.403.603,27, que supoñen un 16,52% dos ingresos no orzamento. Transferencias correntes, cun 36,65, que supón a porcentaxe máis elevada de todo o orzamento de ingresos e inclúe todas as transferencias que recibe o Concello, tanto do Estado como da Deputación e como da Xunta, para financiar servicios ordinarios. Ingresos patrimoniais, aínda que supón únicamente un 0,43%, inclúen ingresos por dereitos sobre propiedades municipais, rendas de locais, concesións e unha fonte secundaria, pero estable de ingresos. Alleamento de investimentos, por un importe de 1.455.000. O Concello posúe varias fincas e a través deste alleamento consigue financiamento de investimentos e unha xestión eficiente do patrimonio. Trátase dun recurso que queremos poñer en valor nun momento no que se está a incrementar a actividade urbanística, rentabilizar o noso patrimonio para crear máis zonas verdes tanto en Milladoiro como en Bertamiráns e máis zonas de aparcamento. Transferencias de capital, con unha diferencia respecto do 2024 de 2.136.582, que inclúe todas as subvencións para investimentos que recibe o Concello. Edil, PERTE, Agader, POS. Isto pon de manifesto a diversificación de fontes de financiación co financiamento eficiente. Activos financeiros. Recolle 18.000 euros destinados a préstamos ao persoal e pasivos financeiros. Operacións de endebedamento 2.746.000 da Edil, adquisición de parcelas, cubrir pistas deportivas e acudimos a este recurso despois de ter amortizado a totalidade da débeda bancaria no ano 2025. Deste xeito, pechamos o 2025 con unha única operación de endebedamento por importe de 550.000 euros para rematar as obras do centro multifuncional. Actuando con responsabilidade, destinaremos o remanente sempre que a normativa non lo permita a amortización de débeda bancaria. Con respecto ao orzamento da EPEL, ascendeu a 4.580.651,83, sendo este o primeiro orzamento formulado para un exercicio completo, xa que no ano 2024 comezou a funcionar o 1 de abril, co obxectivo principal de xestionar directamente os servicios relativos ao ciclo integral da auga. Para este 2026 non se prevé unha suba de tarifas e o incremento estimado desta partida é polo incremento anual de abonados ao servicio. A prestación de servizos representa un 66% e dos pasivos financeiros un 34%. No lado dos gastos, os recursos destinanse ao funcionamento ordinario da entidade con especial peso bens correntes e servicios con 1.790.000 e gastos de persoal 879.720. Os gastos correntes son financiados na súa totalidade cos ingresos correntes. Neste exercicio está previsto realizar dous grandes investimentos. As obras de instalación da rede de abastecemento de auga potable procedente de TAP desde Castiñeiro de Lobo ata Aldea Nova para suministrar auga ao núcleo de Bertamiráns, Milladoiro e arredores. É unha obra de reforzo da rede de abastecemento na Avenida da Maía. Estes dous investimentos suman un total de 2.761.297,29. Ademais, realizaránse actuacións e investimentos para as redes no rural, para reforzar de maneira significativa a rede e a capacidade de prestación de servicios públicos. Analizando a conta de pérdidas e ganancias, teríamos un resultado positivo de 179.247,97, resultado do exercicio tras os impostos.
A figura de endevedamento mediante a formalización dun préstamo ben motivado para financiar investimentos destinados a ampliar a rede de abastecemento. O orzamento da empresa pública de augas para este 2026 é equilibrado, responsable e sostible, no que os ingresos correntes financian os gastos correntes e se garante a estabilidade económica da entidade. É un orzamento que aposta polo investimento orientado á mellora das infraestructuras e á calidade do servizo, compatibilizando o crecemento coa sustentabilidade financiera. Muy bien, muchas gracias. Muchas gracias. Antes de nada, que se me olvidou disculpar a presencia de Pablo Beiroa, que por motivos persoais non pode estar hoxe no pleno. Abrimos entonces a primeira quenda de intervencións. Señora Feijóo. Bo día a todos e a todas. Permitídenme que comece a miña intervención dandolle as gracias ao Departamento Económico polo seu traballo, que sei que non é doado pola gran carga de traballo que teñen e o pouco persoal do que dispoñen. Hoxe celebramos un dos plenos máis importantes, se non o máis importante dun Concello, un pleno no que debatiremos o orzamento do Concello para este ano 2026. E por que é tan importante? Porque o orzamento non é só un documento contable, senón que é un instrumento económico financiero que recolle, ademais da previsión anual de ingresos e gastos do Concello, pois a estrategia formulada polo Goberno para o noso Concello, pasando así a ser unha ferramenta clave para a súa xestión. Unha ferramenta que nos sirve para planificar, controlar e avaliar o uso dos fondos públicos e as actuacións do propio Goberno. Para que nos entendamos todos e todas, o orzamento é un documento que nos indica de onde virán os ingresos e onde se gastarán os cartos de todos e de todas, reflectindo así as prioridades e os obxectivos do Goberno municipal. Por iso, dende Espazo Común, entendemos que o orzamento debe ser a principal ferramenta de acordo político nun Concello, máis aínda cando estamos falando dun Goberno en minoría. É o momento de poñer as luces largas, de mostrar responsabilidade e, sobre todo, disposición de negociar o orzamento cas demais forzas políticas, pero con lealdade, diálogo e transparencia, cousas que este Goberno parece que non coñece ou, polo menos, que descoñece o seu significado. Estamos ante un orzamento continuista, cando todos e todas sabemos que as necesidades e as prioridades da veciñanza van mudando e, polo tanto, os orzamentos deben mudar con elas, algo que non se ve reflectido neste documento. Un orzamento irrealizable, cunhas contas irreais, non hai máis que comparar as cifras que nos presentan neste orzamento cas cifras presentadas no Plan Económico Financiero que trouxeron vostedes fai pouco a este mesmo pleno, donde non se corresponden nin as cifras totais de gasto, nin as de ingresos, nin tan siquiera se corresponden as cifras de inversións previstas. Polo tanto, nos preguntámonos que temos que creer, as cifras que nos presentan neste orzamento ou as cifras que presentaron vostedes no Plan Económico Financiero. O segundo é o último orzamento dun mandato caracterizado pola inestabilidade e, sobre todo, pola falta de diálogo do actual Goberno socialista en minoría. Un orzamento reflexo dun Goberno que carece dun plan global e de estrategia de Concello con actuacións mediáticas e inconexas. Un Goberno que só actúa a golpe de titulares e de publicidade. Un Goberno máis preocupado pola foto e pola nota de prensa que polas necesidades reais da veciñanza. Nestes orzamentos non vemos un plan de Concello definido. O único que se fai é improvisar, solucionar problemas sobre a marcha e recorrer a accións puntuais pagadas con publicidade en lugar de apostar por políticas estruturais. Falan vostedes de prioridades, pero as prioridades que reflicte este documento non son as que precisa o noso Concello. Mentras vemos incrementos importantes nas partidas adicadas a festas e a publicidade institucional, botamos en falta elementos claves que deberían estar no centro da política municipal responsable e pensada para as persoas. Non hai axudas directas ao pequeno comercio, nun momento no que moitos pequenos comercios están pechando e outros siguen loitando por manterse abertos. Sí, inclúe unha partida para os bonos consuma, pero onde está a verdadeira política de promoción económica? Unha web para o comercio, unha guía de establecementos, unha feira de saldos. Con premios e concursos está claro que non chega. Non vemos tampouco medidas reais de fomento do emprego. Só se recollen obradoiros de emprego, pero non olvidemos que estes obradoiros están financiados e impulsados pola Xunta de Galicia. Iso non é unha política propia de emprego. É limitarse a xestionar programas alleos. Donde están as axudas para o autoemprego, as axudas para os emprendedores ou un estudo de necesidades do noso Concello? En Espazo Común tamén votamos de menos medidas concretas en materia de vivenda social. Vender terreos para a construción de vivenda está moi ben,
pero sin promoción de vivenda social os precios seguirán subindo. Como xa puxemos de manifesto máis veces, seguimos botando de menos unha partida específica para a participación, actuacións en materia de igualdade, máis programas de envellecemento activo compaxinados con actividades interxeneracionais, onde os nosos maiores poidan participar, aportar experiencia e seguir sendo unha parte activa da comunidade, unha programación cultural pensada para e por eles. Home, a ver, os cocidos están moi ben, pero os nosos maiores merecen moitísimo máis. O envellecemento activo non pode reducirse a unha actividade concreta e a un evento puntual. Este orzamento que vostedes presentan aposta pola publicidade e polos eventos mediáticos, pero non consolida políticas estruturais que reforcen o tecido social e económico do noso concello. Mentras recortan en gasto social, en promoción do emprego e en igualdade ou promoción económica, aumentan a partida de publicidade institucional e festas. Nos defendemos un modelo distinto onde haxe un apoio real ao comercio local, un impulso decidido polo emprego, o autoemprego, o emprendemento, onde a vivenda social sexa unha das prioridades e onde existan mecanismos de participación cidadana, onde as políticas sociais estén no centro, onde os nosos maiores se manteñan activos, se sintan útiles, integrados e sexan protagonistas e onde a igualdade conte con nome, apelidos e recursos específicos. Por todo isto e por coherencia co proxecto de concello que defendemos, non podemos apoiar este orzamento. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Ola, moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame aclarar, dando resposta ao que comentou estes últimos días o Goberno, que efectivamente desde o BNG trasladamos en numerosas ocasións a nosa preocupación por non contar o Concello cuns orzamentos aprobados para o exercicio 2025. E isto por que? Pois porque somos plenamente conscientes de que ter uns orzamentos aprobados nun Concello é fundamental, xa que son a base para o seu funcionamento e para o seu progreso. E tamén somos plenamente conscientes, porque así entendemos a política desde o BNG, de que un goberno en minoría estable debera, desde o primeiro día, dialogar, negociar e buscar acordos para sacar adiante as súas propostas. Cando un goberno non consegue aprobar os orzamentos, o que realmente está fallando é o diálogo e o consenso. Gobernar en minoría non significa gobernar en solitario, significa escoitar, ceder e construir puntos de encontro. E aquí é onde suspende claramente o Partido Socialista que nos goberna actualmente en Ames, onde a imposición se repite unha e outra vez. Autoritarismo que contrasta cos 8 anos de goberno estable e progresista dos 2 mandatos anteriores. Gobernar en minoría exixe máis responsabilidade, máis diálogo e máis vontade de consenso. E sen estas 3 condicións é difícil manter a estabilidade e avanzar como municipio. Hoxe traen a este pleno uns orzamentos que son a mellor definición, adiantaba a compañeira Luisa, un goberno estancado. Son uns orzamentos continuistas, pouco ambiciosos e afastados da realidade social do Ames de 2026. Uns orzamentos que non responden aos grandes problemas que hoxe teñen as nosas veciñas e veciños e que, polo tanto, non contarán co voto a favor do Bloque Nacionalista Galego. Como dicía o primeiro, os orzamentos son o documento político máis importante dun concello. Marcan o rumbo, as prioridades e o modelo de concello que se quere construir. A incapacidade do goberno do Partido Socialista para chegar ao acordo e ao consenso foi o que nos trouxo o punto no que nos atopamos agora mesmo. O BNG foi e é responsable cando toca selo. No ano 2024, si, naquel momento que nos acusaban de enfadados e rencorosos, sentámonos a negociar e facilitamos a aprobación dos orzamentos a cambio de 10 propostas concretas. Cumpriron só 4. Quedaron polo camiño compromisos tan importantes como a creación e teitado de espazos para a mocidade ou o avance na ampliación e modernización da Casa da Cultura do Milladoiro. Pero quedaron sin cumplir incluso cuestións que só precisaban de vontade e dilixencia, como, por exemplo, o traspaso do tramo ferroviario entre Fraiz e a Moniña e a súa conversión nunha senda verde. Temos constancia da disposición da DIF para facilitar este proceso, pero lamentablemente non é prioritario para o Goberno.
A pesar deste incumprimento por parte do Partido Socialista, por responsabilidade coa veciñanza, volvemos sentarnos agora e presentamos 15 propostas realistas, pensadas para mellorar os orzamentos e, polo tanto, a vida da xente de Ames. A resposta do Goberno foi, basicamente, mirar para outro lado e rexeitar case todas. Pero a gana que tiñan vostedes de negociar xa se apreciou no momento en que o alcalde anunciaba a data do pleno antes de iniciar a negociación coa oposición, ou polo menos co noso grupo. Un goberno que tarda case 2 anos en elaborar uns orzamentos, pero que despois pretende que os grupos da oposición os estudemos, fagamos propostas e negociemos en menos dun mes, non pode considerarse serio e solvente. Poden disfrazalo como queiran, pero isto non é negociación, isto é imposición. E así é imposible chegar a acordos. E meténdonos en profundidade nos orzamentos, lóxicamente a forma é grave, pero o fondo tamén o é. Nós non podemos apoiar uns orzamentos que non apostan por unha política de vivenda seria e valente cando a vivenda é, a día de hoxe, un dos problemas principais da veciñanza de Ames. Dende o BNG propuxemos medidas concretas e perfectamente viables, aplicar recargos ás vivendas baleiras, regular os pisos de uso turístico que están a proliferar tanto, por exemplo, no Milladoiro, poñer en marcha un programa municipal de axudas á rehabilitación, igual que fan outros concellos gobernados polo seu propio partido, ou reservar parcelas municipais para a vivenda pública, ou, cando menos, limitar o prezo de venda das vivendas nos solares que o concello subasta. Vostedes rexeitan a maioría delas. Eu pregúntolles, de verdade lles parece coherente para un goberno que se define como progresista poñer solo público exclusivamente o servizo da especulación privada, abrindo a porta a empresas ou a fondos de investimento para que fagan negocio coa necesidade básica de ter un teito? Tampouco aceptaron iniciar os trámites para modificar o Pexón e crear zonas singulares que permitan bonificar o IBI ás veciñas e aos veciños que hoxe non contan cos servizos básicos. Lembro que a lei obriga os concellos a garantir auga potable, saneamento e alumeado público. En pleno século XXI, en Ames, aínda hai xente que vive sen estes 3 servizos garantidos. O que pedíamos non era un privilexio, era xustiza social. Outra das medidas que propuxemos foi a posta en marcha de medidas e axudas directas aos comerciantes afectados polas obras de humanización da rúa Rosalía de Castro no Milladoiro, que xa se atopaban nunha situación moi preocupante moito tempo antes das obras. Vostedes tampouco estiveron de acordo. E seguindo co comercio local, solicitamos tamén un incremento real das partidas dos bonos consuma para poder atender a unha das peticións e demandas dos comerciantes de facer 2 campañas ao ano. Vostedes tentan maquillar o que fan, pero imos aos números reais. Ata agora, o orzamento para os bonos consuma en Nadal era de 60.000 euros e non chegou nin sequera a campaña de Reis. Agora dotan a partida con 80.000 euros e din que o van a dividir en 2 campañas, 40.000 para cada unha delas. Se 60.000 euros non chegaban nin para unha, creen vostedes que repartir 80.000 en 2 vai a mellorar en algo? Non, isto non era a proposta do BNG e así non se apoia de verdade o pequeno comercio. Na resposta que o PSOE dou ás propostas do BNG, vemos unha vez máis a tónica deste goberno. Todo o que fai referencia e inste a outras administracións, adiante. Pero cando o que se insta é a que vostedes traballen, modifiquen ou melloren, xa non están tan de acordo. Pero vostedes siguen o seu e presumindo do orzamento máis alto da historia. Pero imos á letra pequena. Unha parte moi importante deste incremento procede de fondos europeos, xa o decía a concelleira, como o SEDIL, que se van a financiar con débeda. Polo tanto, parte dese aumento non é por acadar máis recursos propios, senón por financiamento extraordinario e préstamos bancarios. Realmente funcionan un pouco como os bancos, moita cifra grande e moito anuncio, pero despois hai que ler a letra pequena.
Plan Edil, por certo, do que o Partido Socialista intenta desvincularnos, obviando e esquecendo que o BNG, e concretamente o noso compañeiro David Santomil, traballou arreo na axenda urbana dentro da cal se encadra este Plan Edil do que estamos a falar. Só se acordan dos mandatos pasados nos que o BNG formaba parte do goberno cando lles interesa ou lles convén. E conto isto porque a nosa proposta de priorizar dentro das marxes que o plan permite os proxectos relacionados coa vertebración do noso municipio ou os vinculados á mellora de servizos no rural, contestóusenos por parte do Partido Socialista que o plan Edil xa está definido, como se nós descoñecéramos o plan. Outra novidade é a incorporación do orzamento da EPEL, a Empresa Municipal de Augas. Compre lembrar tamén que a súa creación foi posible grazas ao diálogo e ao acordo entre distintas forzas políticas, coa vontade de impulsar políticas públicas desde a esquerda. Foi un logro colectivo. Ese espírito de diálogo é o que votamos en falta hoxe. Sen ese diálogo, vostede, como alcalde, non tería hoxe moitas cousas das que presume. Tamén nos preocupa a forma de planificar. Eliminan a partida para o suministro de placas do Obradoiro de Emprego, que en 2024 rondaba os 90.000 euros, alegando que non estaba concedido. E resulta que este mesmo xoves ven o pleno Obradoiro. A interventora dixo claramente, cando se lle preguntou, que podía ter sido provisto no orzamento, pero que foi unha decisión política non incluílo. Agora haberá que sacar eses cartos doutro sitio. Se nin sequera se prevé o que vai ao pleno da mesma semana que a semana que levamos o pleno de orzamentos, canto nos temos que fiar da planificación global destes orzamentos? Na Comisión de Orzamentos tamén se fixeron algunhas preguntas básicas, as que non souberon responder. Por exemplo, que significa a adquisición de solo rústico por expropiación para o Parque Urbano Norte de Bertamiráns cunha partida de 500.000 euros? Ninguén soubo explicar nin onde, nin como se vai a investir ese diñeiro. De verdade creen que isto é serio e solvente? E por se fose pouco, na área de educación, obsérvase un descenso das partidas de mantemento e reparación dos centros educativos. Vemos constantemente as consecuencias de anos de mantemento insuficiente. Sí, tamén cando gobernaba o BNG Educación. E lonxe de reforzar esas partidas, agora mesmo redúcenas. Polo momento, nada máis. Graciñas. Moitas gracias polo Grupo Popular, señora Agra. Bo día a todos e a todas. Como ben dixeron as miñas antecesoras, hoxe debatemos os orzamentos municipais para o ano 2026. E antes de entrar nas cifras, pois debemos falar do contexto. No ano 2025, este Concello, como todos ben sabemos, non contou con orzamentos propios. O Goberno decidiu prorrogar os do 2024. Unha prórroga pode ser unha ferramenta excepcional, pero cando se converte nun exercicio completo, significa que non houbo capacidade de presentar un proxecto actualizado para o noso municipio. Un concello como Ames, que medra en poboación, en necesidades de servicios e de infraestructuras, non pode permitirse gobernar con contas herdadas doutro ano e doutro contexto económico. Iso foi unha falta de ambición política. E agora, cando por fin se presentan novos orzamentos, esperábamos un documento que corrixise esa inercia, pero o que atopamos nin sequera é continuidade, senón retroceso. O Partido Popular presentou propostas responsables, argumentadas e viables económicamente. Non eran iniciativas retóricas. Propuxemos avanzar cara a un novo plan xeral que ordene o crecemento do municipio con seguridade xurídica e visión de futuro. Ames está a experimentar presión urbanística, cambios demográficos e novas demandas de solo. Non podemos seguir sen unha folla de ruta clara que marque onde, como e con que criterios se desenvolve o territorio. Propuxemos reforzar de maneira decidida a promoción económica, o emprego e o apoio ao comercio local. Un concello non debe limitarse a prestar servizos, debe crear condicións para xerar actividade económica, atraer investimento e consolidar o tecido empresarial. Por iso, en moitas ocasións, reclamamos maiores axudas para o comercio local. Nestes orzamentos, como ben dixeron as miñas compañeiras, vemos que se achega a achega destinada aos bonos consuma increméntase en 20.000 euros.
Pero dada a situación na que se atopa o comercio local despois das diversas obras que se foron facendo en ambos núcleos, tanto Milladoiro como Bertamiráns, parécenos unha cuantía escasa. E xa o coñecido abandono da Deputación a excluirnos das campañas provinciais. Polo tanto, o esforzo municipal debería de ser maior. Tamén propuxemos a creación dun parque de bombeiros propio, a entainación do Concello de Santiago de Compostela para desbloquear o parque comarcal. A seguridade non pode depender eternamente da vontade ou da pasividade de outras administracións. Ames é un concello de máis de 30.000 habitantes e, como todos sabemos, ao superar a barreira dos 20.000 habitantes, temos a obriga de prestar o servizo de bombeiros. O Concello, anos atrás, xa traballou neste sentido. Incluso chegamos a ter cedida a parcela á Xunta de Galicia para que construíse un parque comercial e, por diversas cuestións, non saiu adiante. Por iso, dende o Partido Popular, reafirmamos o noso compromiso con que o noso Concello conte con ese servizo. Porque non é de recibo que ante unha emerxencia na que os minutos valen ouro, haxa que esperar polos bombeiros que veñan de outras comarcas. Outras das nosas propostas para incluir nos orzamentos foi contar con unha dotación orzamentaria específica para o arranxo das beirarrúas do noso Concello. Pero ninguna destas propostas foi aceptada. En cambio, propuxemos a instalación de puntos de carga de vehículos eléctricos no Concello e a creación dunha ordenanza para regular o seu uso. E por parte do Partido Socialista explicóusenos que xa se estaba traballando nelo para sacar unha licitación nos próximos meses. Estaremos atentos. Xa entrando nos ingresos, hai varias cousas que nos preocupan, especialmente no imposto sobre construcións, instalacións e obras, o denominado ICIO. Os datos históricos de liquidación demostran que a execución real raramente supera o 40% do orzamentado. Na última liquidación orzamentaria do 2024, prevíase ingresar por ICIO 497.000 euros e, efectivamente, ingresáronse 210.000 euros. E vostedes neste exercicio prevén recaudar 924.000 euros. A quen queren enganar? Un orzamento responsable debe construírse sobre estimacións prudentes. Se a provisión non se cumpre, o equilibrio desaparece e obriga a modificacións posteriores. Non se pode planificar gasto estrutural sobre ingresos incertos. Ademais, increméntase a previsión de ingresos por sancións, pasando de 217.500 euros no ano 2024 a 390.000 euros en multas en 2026. Un concello debe procurar que as normas se cumpran, non depender delas para equilibrar as contas. Se as sancións medran como medida estrutural, estamos enviando unha mensaxe errónea. O modelo de financiamento municipal debe de basearse na actividade económica, non na penalización. Outra das fontes de ingresos é o endebedamento. A finais do ano pasado, concertouse unha operación de endebedamento por máis de €500.000 para rematar o centro multifuncional, explicando por aquel entón o goberno socialista que se financiaba con débeda bancaria porque era a única forma de poder reanudar a obra, pero que no vinendo exercicio, é dicir, neste, amortizaría esa débeda. E o certo é que, vendo estes orzamentos, non hai nin un só euro previsto para amortizar este préstamo. Todo o contrario. Hai novas operacións de endebedamento que suman preto de 3 millóns en novos préstamos. Prevese solicitar préstamos para actuacións que non están suficientemente detalladas ni concretadas no documento orzamentario. Endebedarse implica comprometer recursos futuros, limitar capacidade de maniobra e asumir responsabilidades financeiras a medio e longo prazo. E iso só se xustifica cando existe un proxecto claramente definido, con memoria económica, calendario de execución e impacto social cuantificado. Endebedarse sen esa concreción non nos parece prudente. Tamén se contempla vender parcelas municipais para adquirir outras. O patrimonio público é unha ferramenta estratégica, non unha variable contable. Se se vende solo público, debe existir unha explicación clara do destino desos recursos e do obxectivo da nova adquisición. E, como sabemos, a venta de solo público solo pode facerse para adquirir máis patrimonio público, cousa que nestes orzamentos non acontece. O Goberno municipal pretende desfacerse de 5 parcelas municipais e ingresar por elas preto de 1,6 millóns de euros. E con esos ingresos incertos, o Goberno socialista espera destinarlo a 4 operacións. En primeiro lugar, adquirir por 800.000 euros parcelas sacaron da estrada AP9 nas inmediacións da Rúa do Rego para a construción dun parque. Segundo lugar, expropiar por €500.000 varias parcelas en Bertamiráns para a construción do Parque Urbano Bertamiráns Norte.
En terceiro lugar, para adquirir parcelas nas proximidades do CEIP Agro do Muiño para ampliar a carretera de Sisalde e crear novas plazas de aparcamento. E, por último, en cuarto lugar, 45.000 euros para facer reparacións nos pabellóns municipais. Unha vez que recibimos o anexo de investimentos do orzamento, a sorpresa deste grupo municipal foi maiúscula. O goberno en minoría, que presume de talante negociador, nin tan sequera informa a oposición dos grandes proxectos que ten en mente para Ames. Igual é porque nin o propio goberno confía en que os poida materializar e por iso non se informou a ninguén. Confiábamos, como dixeron as miñas compañeiras, en que na comisión previa a este pleno, polo menos, se nos podese informar un pouco sobre estas 4 actuacións. Pero non foi así. O surrealismo aínda foi maior, cando nin o propio goberno municipal era capaz de ubicar estes investimentos. Xa saben vostedes onde se vai ubicar, como ben dixo a miña compañeira, o que bautizaron como Parque Urbano Bertamiráns Norte? Xa saben que reparacións nos pabillóns van a facer os 45.000 euros? Espero que nos poidan dar resposta agora. Outra cuestión que tamén nos chama moita atención é que se pretende ampliar a estrada de Sisalde, na fronte do CEIP Agro do Muiño, sobre todo despois de que se aprobase fai unhas semanas neste pleno o pos. Se incluíse previamente a pavimentación desta estrada. Que pretenden? Pavimentar a estrada este ano e despois facer unha obra de ampliación e de construcción de novas plazas de aparcamento? Unha de dúas, ou nin vostedes mesmos se creen as súas propias propostas e saben que, lamentablemente, ningún destes investimentos se vai a levar a cabo, ou ben nin saben o que prometen e xa se esqueceron de que hai unha obra aprobada neste pos para arranxar esta vía. Agradecería que nos explicaran cal das dúas opcións sea correcta, xa non por transparencia coa oposición, senón por transparencia cos veciños de Ames. Seguindo cos gastos, hai un dato que merece especial atención. Redúcese un 35% a partida destinada ao mantemento dos centros educativos. No anterior orzamento había 100.000 euros orzamentados para os centros educativos. En este solamente hai 65.000 euros, é dicir, un 35% menos. Nas escolas infantis municipais ocorre o mesmo. De media, redúcese un 29% a cantidade destinada a mantementos e reparacións. Mentras tanto, a Xunta de Galicia está a investir en infraestructuras educativas en Ames, con obras que superan os 15 millóns de investimentos, o que dá boa conta do compromiso da Xunta coas melloras das infraestructuras escolares en Ames, mentres que o Goberno socialista decide reducir o seu esforzo no mantemento ordinario. Falamos de reparacións, de conservacións, de melloras básicas e de adaptacións necesarias. A educación debe ser unha prioridade transversal, non pode ser unha variable de axuste. Un recorte desta magnitude constata que o mantemento dos colexios non é prioritario para este goberno. E desde o Partido Popular non compartimos esta visión, pero non nos sorprende, porque o Partido Socialista no Parlamento de Galicia votou en contra de que o Goberno central habilitase un Plan Nacional de Infraestructuras Educativas, con fondos destinados a concellos para que realicen tarefas de mantemento e conservación, ou ás comunidades autónomas para a confinanciación desta actuación en centros educativos. 2 veces se presentou nesta legislatura e 2 veces se votou no. Como se para o Partido Socialista a educación non fose cuestión de Estado. Outra partida que reflexe a forma de gobernar deste goberno vémola co tratamento de lixo. Subirse a taxa para adaptar a normativa que impuxo o señor Sánchez desde Madrid. Pero certo é que ao seguir apostando este goberno pola mancomunidade suponlle un maior esforzo económico para os veciños. O Partido Popular se advertiu que isto ia pasar. E o tempo danos a razón. Apostaron por un modelo caducado e agora somos os veciños os que pagamos. E para rematar esta primeira intervención, quero determe nun dos piares do noso concello, a mocidade. A todos nos gusta presumir de que Ames é o concello máis novo de Galicia. Fai uns días tivo lugar o Consello Sectorial de Xuventude, onde principalmente os mozos pedían máis actividades. E que é a resposta do goberno a esta petición? Pois nada, reducir a partida destinada aos campamentos da mocidade, un 11,4%, pasando de 70.000 a 62.000. Ese sentimento de orgullo debe de ir acompañado de máis recursos e non de todo o contrario. En definitiva, desde o Partido Popular creemos un Ames diferente, nun Ames con planificación urbanística clara, nun Ames que impulse o emprego e o comercio, nun Ames que garante a seguridade, nun Ames que priorice a educación e nun Ames que planifique con rigor financiero. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira, señoras e señorís. Bueno, seguindo coa orde do día, vamos a falar da masa salarial do Concello e da EPE.
A aprobación da masa salarial da entidade pública de empresarial de Augas de Ames Epel como entidade pública empresarial depende do Concello de Ames. Integra o sector público local e está suxeita á normativa básica estatal en materia de persoal e control do gasto público. A masa salarial comprende o conxunto das retribucións salariais e extrasalariais devengadas polo persoal laboral durante o exercicio anterior, incrementadas, de ser o caso, conforme os criterios e límites establecidos pola normativa orzamentaria vixente para o 2026. O cadro da masa salarial foi negociado previamente en Mesa Xeral de Negociación o día 3 de febreiro e aprobouse na sesión extraordinaria número 15 do Consello de Administración. Para o exercicio 2026 ascende a un total de 584.349,99. A masa salarial do Concello temos a obriga ás corporacións locais de aprobar anualmente a masa salarial do persoal laboral no sector público respetando os límites e as condicións que se establecen con carácter básico na correspondente Lei de Orzamentos Xerais do Estado. A aprobación indicada no apartado comprenderá a referente á propia entidade local, entidades públicas empresariais e demais entes públicos. Elaborados os cadros de persoal que acompañan o orzamento, procede a aprobar a masa salarial do persoal laboral para o exercicio 2026 con un importe de 4.549.589,47. Unha vez explicado este punto, retomo o orzamento municipal e dicirlles que este orzamento do 2026 está conformado por ingresos que non proveñen de subir impostos, senón de aproveitar oportunidades, dialogar, xestionar e planificar. Ten gastos ineludibles que ano tras ano se repiten, contratos necesarios en bens e servicios para todos os grupos de idade dos veciños e veciños de Ames. O orzamento son moito máis que números. É un proxecto colectivo, é o compromiso que Ames siga sendo un lugar onde vou vivir e traballar. Estar en familia, con amigos, compartir tempo de lecer e un concello solidario, pero sobre todo sostible, que medra garantindo e mellora os servizos que redundan no benestar da nosa comunidade. Levan un ano inteiro criticando que este goberno non presentase orzamentos, cando se lles explicou con claridade e en repetidas ocasións que no ano 2025 non era posible facelo. Pleno tras pleno, insistiron na importancia de contar cos orzamentos, algo no que coincidimos plenamente, porque é certo, ter orzamentos é fundamental para garantir estabilidade e capacidade de acción. Saben perfectamente que nunca tiveron intención real de apoiar estes orzamentos. De feito, levan un ano dicindo por aí que non o farían. A suposta negociación que estableceron non foi máis que un movimento estratéxico, sen vontade sincera de chegar a ningún acordo. Con esta actitude, perderon unha oportunidade clara de ser útiles e responsables cos seus votantes, en particular coa cidadanía amesá, en particular. Ademais, estamos especialmente preocupados con algunhas das propostas que nos trasladan, porque refliten dúas posibilidades igualmente graves: o descoñecemento da xestión municipal ou mala fe. Hai propostas que son directamente irrealizables ou incluso ilegais e como grupo que xa estivo no goberno deberían de sabelo perfectamente. Polo tanto, son vostedes quen teñen que responder a esa pregunta. A día de hoxe, aínda teñen opción de rectificar e de non dilatar o inevitable. Este Concello vai ter orzamentos, hoxe ou dentro dun mes. A diferenza está en se queren situarse no lugar correcto e axudar o Concello a seguir sendo referencia ou prefiren instalarse no bloqueo. Se hoxe non saen adiante os orzamentos, non se entenderá que non traen aquí unha proposta de goberno alternativa. Non aprobar estes orzamentos supón contratempos na xestión e derívase en un cumprir cos traballadores. Suporía que os atrasos acumularían e repercutiría negativamente xa que non se actualizarían as retribucións do persoal. Complicacións na xestión diaria e non poder executar os proxectos aquí recollidos e que tan beneficiosos van a ser para a veciñanza. Obras grandes, pero sen esquecernos das pequenas, que tanto melloran o día a día dos veciños e veciñas, porque para iso estamos aquí, para traballar e xestionar, e temos unha responsabilidade, e vostedes tamén, porque, aínda que non estén gobernando, forman parte desta corporación, e seguro que hai cousas que facemos que non lle gustan, ou non están de acordo, ou que vostedes farían de outra maneira, pero non debemos pensar en nós,
nin nas siglas políticas que nos representan. Debemos pensar nun proxecto común en todos os veciños e veciñas para mellorar este concello. Desde este goberno negámonos a ter un concello paralizado e a reproducir o espectáculo que estamos vendo noutros concellos limítrofes. Quería unha negociación eterna para non chegar a ningún porto. E sentindo moito, iso non o vamos a consentir. A veciñanza merece responsabilidade, non bloqueo, solucións, non cálculos electorais. Como saben, vostedes, e xa dixen na miña anterior intervención, non temos débeda pendente, xa que foi amortizada na súa totalidade. Cumplimos estabilidade financiera e a regla de gasto. Cumplimos co pago aos proveedores. Temos unha economía estable e saneada. Por moito que vostedes queiran decir que non, os datos e os informes están aí. Nos seguiremos traballando por AMES, no día a día, por responsabilidade. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Bueno, en cuanto a outro punto deste pleno, o orzamento da EPEL, decir que as previsións iniciais resultaron claramente afastados da realidade. Sin a memoria para xustificar a súa creación, o beneficio despois de impostos sería de casi 584.000 euros, un 23,02% da cifra de negocio durante o segundo ano. O resultado despois de impostos sería de 546.120,82 euros, un 21,53% da cifra de negocio. Atopámonos que no primeiro ano o resultado real foi apenas 43.172 euros, un 2,90%. Moi lonxe do anunciado e nada indica que o segundo exercicio mellore de forma significativa. Ademais, as estimacións foron cambiando dun plan plurianual ao outro. Si no plan plurianual 2024-2026 a entidade que presentaron recolleron un resultado do exercicio 2025 de 750.879 euros e para o 2026 estimaron un resultado de 664.221, no novo plan plurianual de actuacións 2026-2028 xa o reducen a 179.247 euros, datos que denotan improvisación e falta de planificación rigurosa, polo que se ve que vostedes actúan sobre a marcha, polo tanto, isto pon en dúbida a credibilidade das previsións realizadas. E, aparte desto, non quero rematar sin poñer de manifesto algo do que xa se nos estaba acusando antes, incluso, de chegar a este pleno e de anunciar o noso voto. A irresponsabilidade, permítanme que lles diga, é presentar un orzamento pechado, sin vontade real de negociación e sen vontade de incorporar propostas da oposición. Dende Espazo Común non estamos aquí para poñer paus nas rodas nin para criticar por criticar. Estamos aquí para representar a veciñanza que nos deu a súa confianza. Xa sabemos que somos irrelevantes, que o noso voto non é decisivo para nada, pero a veciñanza que nos deu o seu apoio para que hoxe estemos aquí merece algo máis que un trámite. Merece diálogo, merece escoita e, sobre todo, merece vontade de acordo. Ou que pasa? Que o voto dos veciños e veciñas que votaron a Espazo Común non vale tanto ou vale menos cos que votaron o Partido Socialista? A verdade é que non entendo. Xa lle digo, non se pode pedir responsabilidade a quen non foi convidado realmente a construir e non se lle pode pedir o apoio a quen non foi escoitado prácticamente. Non se pode pedir apoio a quen, xa lle digo, non foi escoitado. O noso voto en contra non é un xesto en contra deste goberno, é un compromiso co modelo de concello que queremos. Como dixen antes na miña exposición, un concello con máis apoio ao pequeno comercio, con políticas reais de emprego, con políticas de vivenda social, con estruturas de participación veciñal, que crea e que impulsa políticas de igualdade e, sobre todo, donde os veciños e veciñas sexan o verdadeiro goberno, un concello que non viva só de festas e de titulares de prensa, senón que construa futuro, que brinda a educación, o gasto social, a promoción económica e do emprego. Porque, como din vostedes, gobernar é priorizar, e nós temos claro cales son as nosas prioridades e, dende logo, non se corresponden moito cas súas. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Pampín. Moi boas de novo. Despois de escoitar a concelleira, efectivamente, desde o BNG concordamos en que presentar uns orzamentos non é só traer cifras ao pleno, é traer planificación, seguridade e previsión. E esas tres cousas non as vemos hoxe aquí. Tamén comentaba que había presa e o que vai a facer a oposición é retrasar a aprobación destes orzamentos.
os tempos, a verdade que quen nos marca ata onde eu sei é o Goberno. Se tiñan tanta presa, entendo que poderían ter traído, incluso antes de finalizar o ano 2025, estes orzamentos. Tamén concordamos coa concelleira en que son uns orzamentos históricos. Ela falaba de buscar un AMES no que vivir e no que traballar. Eu me pregunto, onde vai a vivir a xente se non hai vivendas? Porque, efectivamente, o que sí que é histórico, como decía na miña anterior intervención, é que en plena crise da vivenda en AMES, con alugueiros e uns prezos de compra disparados, o Goberno, que se di progresista, decida vender solo público para alimentar a especulación. Queren que se fale só das cifras, pero hai unha contradición moi grande política de fondo. Mentre o seu partido, a nivel estatal, fala de frear a especulación, aquí fan xusto o contrario. Ao BNG este proxecto de orzamentos inspíranos desconfianza. Primeiro, porque son unhas contas sen credibilidade. E segundo, porque veñen cun goberno que incumpriu co noso grupo, pero sobre todo incumpriu coa veciñanza do noso concello. O BNG non está aquí para dar cheques en branco. O importante non é o número, e que sexa moi alto, como din este ano, senón que o Concello sexa máis forte, máis solvente e que os recursos se convirtan en servizos públicos permanentes, en políticas progresistas que melloren a vida da maioría social e que reduzan as desigualdades. Non abonda con anunciar investimentos. O importante é executalos ben, planificalos con seriedade e que teñan impacto real na vida da xente. Por todo isto, dende o noso grupo consideramos que estes non son os orzamentos que AMES precisa. Non responden á realidade social do Concello, non afrontan con valentía o problema da vivenda, non corrixen a desigualdade no acceso aos servizos básicos, non responden ás necesidades de infraestructuras deportivas, non apostan por unha protección ambiental axeitada e, por se fora pouco, naceron dun proceso de falsa negociación. O BNG non está aquí para avalar a inercia. Estamos para defender os intereses... Permítanme salir un momentiño, que teño unha persoa que traballa no Concello, tuvo un accidente, vou saber como está. Si, viste? Queredes que pare ou que continúe? Sí? Facemos un sin problema. Sí, Sí, é que eu creo... sí, porque ahora...
Mentres non ven nada, foi un accidente da xefa de servicio da Apple, onde, bueno, lle deron un golpe e está na ambulancia, non é grave, pero, bueno, vai ser trasladado ao hospital por, bueno, cuello e mazaduras e cosas desas, pero non saben aínda. Pero se foi nun cruce que se metía, ve un coche e doulle, non sabemos de que ela di que foi un despiste, non sabemos se foi ela que se meteu, pero, bueno, xeu de menos. O importante é que non é grave, porque a mí pasaron máis fotos do coche de entrada, pois dábame así un pouco de medo e preferín saber como estaba tamén. Nada, se lles parece, despois deste contratempo, e disculpe por cortala, seguimos. Nada, simplemente desexarlle á traballadora da empresa municipal de augas pois unha pronta recuperación e que non fora grave. Como decía, dende o BNG non estamos para avalar a inercia deste goberno, estamos para defender os intereses da veciñanza. Porque saben que lles falta estes orzamentos. A estes orzamentos faltalles máis diálogo, máis políticas progresistas, máis compromiso real coa veciñanza, máis ambición social, máis visión de futuro, en definitiva, faltalles máis BNG. E xa adiantándonos o que vai a dicir o señor alcalde nos seus minutos de gloria, cando non haxa opción de réplica, o remate deste debate, direille que o gran sentido da responsabilidade coa xente de Ames é o que nos fai votar en contra destes orzamentos. Responsabilidade que o señor alcalde non ten á hora de romper todas as pontes e gobernar de forma illada en modo rodillo do Partido Popular no Parlamento galego. Iso sí, vostede sen maioría absoluta, o que previsiblemente fará que hoxe non se aproben estes orzamentos e que se teñan que someter case 20 anos despois á cuestión de confianza. Iso, sen dúbida, xerará moitos titulares, algo que sabemos que a vostede lle gusta especialmente. Pedímoslle que actúe con cautela, que non falte a verdade e que manteña o respeto cara á oposición, ou polo menos cara ao BNG, que tivo a vontade e a responsabilidade de sentarse a negociar. Vostede sabe perfectamente que o BNG non lle vai a entregar o goberno á dereita, por iso pode estar tranquilo, pero recomendámoslle paciencia e prudencia. Será un mes longo para vostede, pero estivo na súa man sentarse a negociar con lealdade e vontade real de acordo. Se decide someter estes orzamentos a unha cuestión de confianza, non será por responsabilidade institucional, será porque non foi capaz de facer o que se esperaba dun alcalde en minoría, dialogar. E se hoxe estes orzamentos non saen adiante, non será pola oposición, será porque vostede decidiu gobernar só. Non se pode pechar a porta ao diálogo e despois lamentar que non haxe acordo. A soberbia nunca aprobou un orzamento. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Agra. Bueno, en primeiro lugar, desexarche unha pronta recuperación para a traballadora da Apple. Bueno, continuando co debate, despois de escoitar tanto as concelleiras como as miñas compañeras da oposición, pois queda clara unha cousa, que este goberno tenta presentar estes orzamentos como ambiciosos, pero en realidade son un reflexo dunha forma de gobernar baseada na improvisación e na falta de prioridades claras, porque non podemos esquecer algo fundamental. En 2025 non houve orzamentos novos, houve prórroga, houve continuidade automática e houve falta de proxecto. E, polo tanto, a concelleira que non nos bote a culpa a nós de que se non houve orzamentos, hoxe complicamos a veciñanza. Vostedes levan un ano sen uns orzamentos. E agora traenos unhas contas que queren vender como transformadoras, pero que seguen sen responder á pregunta clave. Que modelo de AMES están construíndo? Un AMES baseado nos recortes educativos? Recórtase un 35% no mantemento dos centros educativos. E aquí está o contraste político. Mentre a Xunta de Galicia inviste en educación en AMES, este goberno decide reducir o esforzo municipal. Ese dato resume todo, porque amosa onde están as prioridades. E, de logo, para nós, a educación non pode ser unha variable de axuste. Para unhas cousas si hai cartos e mesmo débeda, pero para outras recorte. E iso sí que é unha decisión política.
Non é unha cuestión técnica, é unha cuestión de prioridades. E, ademais, van vender parcelas municipais e, ao mesmo tempo, adquirir outras. Iso require unha explicación política clara, porque a veciñanza pode preguntarse, e con razón, se vendemos solo público, por que ao mesmo tempo precisamos comprar máis? Cal é a folla de ruta? Cal é o modelo territorial? Se existe unha estrategia global, explícama con claridade. Pero o que se percibe é unha política de movementos patrimoniais sen relato. E cando non hai relato, o que hai é incerteza. E máis cando o goberno nin tan sequera é capaz de explicar cales son as parcelas novas que se pretende adquirir. E, mentras tanto, volvemos ao mesmo de sempre. Inflase o imposto sobre construcións e instalacións en obras, cando a realidade histórica demostra que nunca se executa máis do 40%. Aumentan os ingresos por sancións. E a mensaxe que se transmite é clara. Menos impulso económico, máis presión recaudatoria. Dende o Partido Popular non queremos un concello que equilibre as contas a base de multas. Queremos un concello que as equilibre xerando actividade, apoiando o comercio e impulsando o emprego. E mentras todo isto acontece, rexeitan un novo plan xeral que dé a seguridade xurídica, un impulso real ao comercio e ao emprego, un parque de bombeiros propio para garantir seguridade, rexeitades, planificación, impulso económico e reforzo de seguridade. Pero sí apostades por máis débeda e máis sancións. Este non é un debate técnico, é un debate de modelo. Modelo do Partido Popular, planificación, prudencia financiera, impulso económico, prioridade á educación e seguridade para os veciños. Modelo que vemos nestes orzamentos. Ingresos irreais, máis accións, débeda relevante, recorte no mantemento educativo e ausencia de consenso. Señores do Goberno, non é unha cuestión persoal, é unha cuestión de rumbo. E nos creemos que Ames merece un rumbo diferente. Por responsabilidade política e por coherencia con o noso modelo, votaremos en contra. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira señora Señorís. Bueno, pois nada, para rematar, dicirlles que, bueno, que me dá moita mágoa que estes orzamentos pois non sexan do seu agrado. Simplemente decir, como a concelleira do Partido Popular reiteirou varias veces o tema de baixar o investimento en educación, validáronse todas as facturas que se había presentado e o único que fixemos foi que aquelas reparacións que se estaban facendo e realmente eran investimentos lles corresponde á Xunta facelos. Con respecto ao tema de que non temos futuro, home, pois o plan Edil que agora se ampliou ata 2030, pois estamos falando de 7 anos de futuro e creo que as obras propostas pois que tampouco non son de un día para outro e que van a cambiar moito a vida dos veciños e veciñas de Ames, como xa se fixo no anterior plan EDUSI. Simplemente decirlle eso. Cando hai uns investimentos por 8 millóns de euros e por unhas inversións en bens e servicios por 18 millóns, eu non sei que máis queren que lles diga. Desde a nosa parte, para min son uns bons orzamentos, obviamente. O dixen e volvo a repetir, cada un faríamolos, somos 21 concelleiros e cada un faríamos os orzamentos á nosa maneira. Dende logo que eu volvo ao mismo, temos un concello saneado e non creo que sean uns malos orzamentos para os veciños e veciñas de Ames. Nada máis. Bueno, pois moitas gracias a todos e a todas. Agora vou usar o meu minuto de gloria, que creo que son o único alcalde en Galicia e en España que usa, pero eso sí, que forma parte está recollido no RON e pode usar para que quede claro. Pero non vou atacar a ninguén, nin a ir contra ninguén se alguén ten ese medo. Simplemente vou explicar un par de cousas, que ademais se falaron aquí, creo que vou aclarar. Eu creo que vivimos nun Ames distinto, a verdad. Eu creo que non vivimos no mesmo Ames, nin vostedes, nin nós. Porque eu non noto esa percepción do Ames negativo, triste, que vostedes traen hoxe aquí. A miña percepción é dun Ames totalmente distinto. Un Ames onde a xente, ademais, quere vir a vivir aquí. E está comprando vivenda, xente de fora. E vemos como anualmente somos un dos poucos concellos que medra en poboación e que, ademais, o único concello este ano, por desgracia, de Galicia, que temos un saldo vegetativo positivo. Co cal, eu, a verdade, creo que tan mal non o estamos facendo.
Porque se a xente quere vivir aquí, destaca as políticas que facemos aquí, hai organismos públicos, tanto da Xunta de Galicia como do Ministerio, que invitan ao Concello de Ames a explicar algúns tipos de políticas que facemos aquí, pois seguramente, bueno, eu marcho para a casa ca sensación de que tan mal non facemos. Eu creo que están un pouco tristes, a verdad. E tristes no sentido de como políticamente, de como trasladan estes orzamentos aquí. Porque a realidade destes orzamentos é a que está plasmada aí. Queremos mellorar os aparcamentos públicos, queremos cubrir as pistas polideportivas do Milladoiro, que, por certo, era algo que vostedes pediron no seu momento tamén, o grupo do BNG. Sacamos que non se fala aquí dunha axuda para as familias con intolerancias. Vamos a levar a nosa propia auga que temos na nosa captación a Milladoiro, Bertamiráns e todo o entorno e prescindir da auga de Santiago. Vamos a mellorar a auga ou o servicio de abastecemento que teñen os veciños da parte alta de Bertamiráns da Avenida da Maía. Pois non creo que sexan orzamentos tan malos. Vostedes din que non temos, que non temos prioridades, que non sabemos o que estamos facendo. Si, nós temoslo moi claro, o que pasa que non coinciden cas súas. Pero non é nada malo. Eu, cando viñamos para este pleno, sabía que iba a pasar eso, porque é o pleno sempre, as intervencións máis menos sempre son as mesmas. O Partido Popular, nos últimos, desde que estamos no goberno, nos últimos orzamentos que presentamos, nunca aprobou ningún. E me parece ben, hasta me parece lógico que non se aprobe. Hasta me parece máis normal. Dunha vez incluso presentaron 11 propostas e aceptamos 10 e non aprobaron os orzamentos. Pois, bueno, están no seu dereito de facelo, é lógico, vale? E o BNG, bueno, pois sempre se basean no mesmo, de falta de diálogo, de impoñer. Sinceramente, vou dicir, nos 3 anos que levamos, ou 2 anos e pico que levamos de goberno, creo que vai ser o primeiro punto que non se aproba do que traemos ao goberno. O resto, dunha maneira ou doutra, sempre saliron todos adiante, sempre. Co cal, bueno, impoñeremos moito, pero saleu a maioría sempre, a gran maioría. E hai 2 cousas que me gustaría aclarar. Unha, o tema da vivenda. O tema da vivenda, porque aquí ao final, cando falamos, facemos argumentarios que son de parte, non? Aquí só falamos das parcelas que se venderon. Sí, o Concello de Ames ten moitísimas parcelas. Non se preocupen que quedan moitas máis aínda para poder facer vivenda pública. Moitas máis. E xa anuncio que estamos traballando nun proxecto de vivenda pública. Ademais, compartida. Pero aquí tamén non se esquezan que aquí cedémoslle 6 parcelas á Xunta de Galicia e agradezco sempre o traballo, sobre todo do presidente da Xunta, en poder desbloquear este tema. 6 parcelas no Milladoiro, onde se van a construir máis de 200 vivendas públicas. Por certo, non esquezamos que son as parcelas que nas que vostedes querían que ubicásemos o complexo deportivo do Milladoiro. Parcelas urbanizables que non se podían facer porque ten que ser dotacional. Non se olviden, ustedes defenden moito a vivenda pública, pero dicían, no, vivenda, pero nesas parcelas que non se faja vivenda, porque aí queremos poñer un complexo deportivo, vale? Non se esquezan deso. Non, é grande, muller, sí, pero o resto ten propiedades. As que son do Concello só eran esas. Que pasa que ás veces non descoñecemos, bueno, como está o plan e todo eso. E o plan edil, a ver, o plan edil claro que está aprobado xa polo Ministerio e xa están as operacións feitas. Por certo, o plan edil que, según as súas propostas, teríamos que renunciar ao mercado de Ames. O sea, agora non están a favor do mercado de Ames, do mercado municipal de Ames, que, por certo, está dentro da axenda urbana tamén, Non se olviden, porque se a axenda urbana vale por unhas cousas, vale para outras. Porque a súa proposta dicía que só fixésemos ese investimento en 3 actuacións e o mercado municipal non estaba dentro desas actuacións. Non, porque agora non están de acordo e non lle gusta. Pero, bueno, non pasa nada, cada un defende o que considera, a min me parece lógico. Eu creo que, ademais, igual é que non me escoitan moito nesas rodas de prensa que fago, que tampouco lle gustan moito, e podolle pasar algunha, se non pregunten, teño defendido e defendo moitas veces o traballo que fai a oposición, porque estar na oposición non é fácil. E algunhas agora se están dando conta de que non é o mesmo estar no goberno que na oposición.
e é normal. Moitas gracias a todos e a todas. Xa lle anuncio tamén que, se é posible, no próximo pleno ordinario do xoves someteremos a moción a cuestión de confianza para poder aprobar estes orzamentos, que ao final vamos a ir con un mes e pico de retraso, pero, se todo vai ben, teremos orzamentos municipais que eu creo que tamén vostedes ao final, como sabían que había este artificio, é o que lle permite ao final votar en contra. Moitas gracias e votamos o punto primeiro, que é a aprobación inicial do orzamento xeral 2026 do Concello de Ames e da entidade pública e empresarial Augas de Ames, EPEL. Votos a favor? Votos en contra? Moi ben, moitas gracias. Votamos tamén o punto segundo, que, por certo, vese que non interesa moito porque nadie debateu sobre el. Aprobación da masa salarial do persoal laboral do Concello de Ames e a entidade pública empresarial Augas de Ames EPEL. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vos en contra? A favor? Xa isto me perdín aí, xa, perdón. A favor nós e o PP? Abstención todo. E o resto abstención, sí. Pois moitas gracias. Vémonos o xoves no vindeiro pleno. Non vamos a aprobar a masa salarial se non temos orzamento de marca. Pero ahora que nos explique que como aprobamos a masa salarial se non hai orzamentos. Claro, claro.